Lambón, joseador, diferencias en este momento te lo doy. Saúdos, que tal, lambonciños? Moi boas noites, como estades? Unha tarde máis, unha noite máis aquí en Lambos Digitais Radio Galega. Hoxe, ollo, con os que nos vedes por YouTube, con cabeceira medio animada que fixo aquí o meu querido amigo Dani Portela, que ainda non vou dar paso, aínda que se ve, porque temos 54 minutos por diante para falar da tecnoloxía con acento e con sabor galego. Hoxe, cun convidado que vai ser super interesante, que nos vai explicar como a inteligencia artificial pode axudar e moito para saber quen pode ser sospeitoso de que, a ver se encontro o efecto aquí, a ver se podo O lambón é como un ladrón. Se hai xente que intenta mangar cousiñas. Será a primeira entrevista, despois falaremos de redes sociais como sempre, da actualidade tecnolóxica e por último dos videoxogos. Como sempre, cos nosos colaboradores, comezando por Marcus Fernández, que tal? Moi boas noites, como estás? Moi ben, moi boas noites, agarrando con moita forza a carteira, non vai a ser que me manga alguén. Está ben. Ai, bo fondo hoxe non eres do equipo Marcial como a semana pasada, está ben. Está ben así. Marcial forever, que moitos ánimos a Marcial, que estes días recuperándose da COVID. Bueno, pois moi ben para Marcial, pero tía Marcial Ton, que tamén cando fales con el dille, Lambos Digitais forever tamén, porque tes que ser dos teus equipos, vale? Ai, xa o fai o propio Marcial, sempre que me despide, di que o día seguinte hai que ver Lambos Digitais. Un bico enorme para Marcial, un bico enorme para Marcial. E, por suposto, tamén vai estar desde o Centro Neurálxico de Negreira. Lambón a la vista, coman rápido. Javi Mos, que tal? Moi boas noites. Moi boas noites desde o Centro Neurálxico de Negreira ou algo así. Moi ben, vexo que tes o mesmo plano, non te veñas arriba porque o plano mellorou da semana pasada a este, pero ainda sei unha merda de plano, Javi, vale? Como? Hai que mellorar ese plano. Teño dúas formigas novas. Vale. As formigas do final, non as vedes? Non se ve espectaculares. Non se ve moito. Perfecto, estaremos con Javi Mos e tamén o meu carón a miña dereita con Dani Portela, que tal? Hola. Moi boas, Dani, como andas? Todo ben? Desconcertado, sí. Pues Al lambón no le gusta que le digan lambón porque se ofende. Vale, non me ofendas. Pois nada, con todo isto listo, en nada comezamos entrevista interesantísima coa que abrimos hoxe en Lambos Digitais. Comezamos. Carlos García Verdugo, Lambóns Digitais. Bueno, a semana pasada falábamos, na última edición de Lambos Digitais falábamos con Omar Hatamle, que era o exdirector de innovación da NASA e que vai estar no foro de Ecosystems 2030 na Coruña en xuño, no 2 e 3 de xuño, falando no foro máis importante probablemente que xa este ano en todo o mundo sobre innovación, sobre transformación, sobre tecnoloxía, sobre o que nos espera nos próximos 10 anos. E el dicía, ollo coa inteligencia artificial, que vai a estar aquí en breve, que nos vai a axudar moitísimo, que moitas das cousas que non somos capaces de facer os humanos, a inteligencia artificial pode axudarnos, como por exemplo, o primeiro tema que sacamos hoxe. Ata o momento, estamos moi afeitos a ver xa que en supermercados, que en locais, que en oficinas, que en bancos, hai cámaras CCTV, que se ven nas series yankees, verdad? Sí, circuito cerrado. Cámaras de circuito pechado que nos permiten saber se alguén está mangando, se son amigos do alleo. Esa é unha moi boa idea, pero o que pasa é que en sitios onde hai moitísima xente, sí que viría ben ter algunha solución para poder interpretar que xente pode ser un pouco máis sospeitosa ou que conductas poden ser máis sospeitosas. Pois, bueno, xusto hai unha empresa, unha startup que ten sede en Francia que se chama Vision, que desenvolveu un sistema pois precisamente baseado nisto, por inteligencia artificial, mediante determinados algoritmos, cos circuitos que lle dá as cámaras interiores, pois determina en función de varios parámetros que xente pode ser un pouco máis sospeitosa ou que xente pode ter algún motivo máis para que nos fixemos, porque poden ser susceptibles de mangar ou non mangar. Pablo Blanco é o country manager de Vision en España. Que tal, Pablo? Moi boas. Hola, buenas noches. Como estás? ¿Qué tal? Estás en París, non? Muy bien. Sí, desde París se estirando. Vale, explícanos un pouco en que consiste este sistema de Vision e o seu software basado en inteligencia artificial e sobre todo a quen lle pode interesar.
Sí, yo os explico. De explicar es muy fácil, luego por dentro los hijos son bastante más complejos, pero de explicar es sencillo, ¿vale? Es un software que se conecta al router de internet de cada tienda y que va a las cámaras directamente. Entonces lo que hace es analizar en tiempo real los gestos de los clientes que hay en la tienda, y en cuanto el cliente comete un gesto sospechoso de robo, manda una alerta al teléfono móvil del dueño del supermercado, que se encarga de pararlo directamente. Ah, é dicir, que si alguén entra, imaginemos, nun supermercado con un montón de imaxes que temos visto un montón de veces, etcétera, etcétera, entra nun supermercado e ve algún comportamento que a inteligencia artificial identifica como que pode ser sospeitoso, é dicir, agacharse, dar a volta, abrir a chaqueta, o que sexa, o que fai é Sí. mandar unha mensaxe directamente á persoa que está, digamos, que é administradora, nese caso da aplicación, sería o dono, o encargado do supermercado, para que estea alerta sobre ese individuo. Exacto, exacto. Los gestos que recoge, que detecta, son, en primer lugar, el robo clásico de primera categoría que llamamos, que vendría a ser coger un objeto de la estantería y guardarte en el bolsillo del pantalón, en el bolsillo de la chaqueta o entre la chaqueta. Luego también el consumo dentro de la tienda también detecta, que sería coger una botella, abrirla y bebértela, por ejemplo, o abrir un paquete, romper un precinto, ¿vale? Todo ese tipo de cosas las detecta. Aparte también, un robo que se da bastante, por ejemplo, más de lo que parece, es el robo con carrito de bebé. La gente ¿Cómo? coge un objeto, lo pone debajo del carrito de bebé, sí, y se va de la tienda. Eso también lo recoge. Y luego, obviamente, el robo con bolsa de deporte, con mochila, este tipo de robo. En cuanto algo se mete en la mochila, te llega la alerta al teléfono móvil. Entendo Eso es, a polo una que aplicación. dis, El alerta entón, con vídeo. vale, entendo polo que dis, Pablo, entón, que unha das prioridades que ten como condicionantes os algoritmos de inteligencia artificial que nos estás comentando teñen que ver máis con conductas, con acenos e tamén con este tipo de accesorios que pode levar a xente, se leva carrito ou non leva carrito, é dicir, conductas máis atrezo, digamos. Eso es. Diferencia, por ejemplo, cuando coges el móvil, te lo metes en el bolsillo, no llega una alerta. Cuando coges la lista de la compra, la manipulas, no llega ninguna alerta. Pero en cuanto sea un objeto dentro de la tienda y lo cojas y lo metas en el bolsillo, sí que va a llegar la notificación del vídeo del gesto. O sea, no falla. En cuanto hay un gesto de robo, te manda notificación de vídeo y ahí te permite verlo. Coñecemos experimentos como que fixo, bueno, o que xa está implantado de Amazon coas súas tendas nas que non hai caixeiro, simplemente ti colles o produto, mételo na cesta e logo saes con el. A tecnoloxía é semellante de control de movimento para, en vez de roubalo, a tecnoloxía que utiliza Amazon é cobralo. É algo parecido? Sí, es algo muy parecido. La inteligencia artificial al final va por forma parecida. Nosotros de momento nos centramos en robos, porque es un problema muy grande en toda Europa, el robo en las tiendas, y de momento estamos centrados ahí, pero sí, en el futuro pasaremos a eso. Luego también puede servir para pillar tramposos en casinos, todo tipo de gestos que se puedan controlar. Llegará y eso está claro que es el futuro. Pois aí sí que hai pasta, no, quero dicir, no supermercado hai cartos, pero nos casinos aí sí que hai moitísimo máis, Dani. Mira, ¿Perdón? claro, esta clase de... As inteligencias artificiais normalmente son inteligentes porque van aprendendo e porque aprenden a base de analizar comportamentos que repiten. Entón, vos tivechedes que analizar vídeos de roubos ou roubar vos en supermercados de simulacro? Como era este aprendizaxe? No, nosotros tenemos más de 1.500 tiendas ya equipadas, ¿vale? En España unas 100, con lo cual cada vez que haya un robo va añadiendo los nuevos gestos, ¿vale? O sea, lo que se hace es guardar una representación numérica de ese vídeo, ¿vale? Que se suma al algoritmo. Entonces va mejorando constantemente. De hecho, cada 2 meses mandamos una actualización al supermercado o a la tienda con la nueva
con la nueva actualización de los nuevos gestos que van cambiando constantemente. Hay que estar siempre atentos. Agora dolle paso a Javi, que me está pedindo paso, pero sobre este tema, claro, isto quere dicir, Pablo, que vos en Vision, a empresa, a startup que está desenvolvendo un sistema de inteligencia artificial para axudar a que xerar algoritmos que detecten mellor quen pode roubar ou non dentro dos locais, quere dicir que, en certo modo, a Vision interésalle, está máis interesado que haxa cantos máis roubos Claro. mellor fora do seu sistema para que o sistema aprenda, Para que non? aprenda, claro. É un pouco unha... Nuestro objetivo es que, nuestro objetivo es frenar los robos, Claro. pero la verdad es que hay muchísimos. De hecho, siempre nos pasa que en los primeros meses que tenemos el funcionamiento es cuando más robos pillamos y luego cada vez menos, porque los clientes dejan de venir. Claro, pero Con lo vos en cual, Vision, los cando vedes ladrones, un los vídeo de ladrones YouTube, novos roubos de 2022. Claro. Nuevas tendencias en Tedes un roubos. chat en que pasades novos roubos entre vos para mete esto no algoritmo. No, eso va de forma automática, constantemente. Cada vez que hay un robo, coge los gestos y los va recogiendo y los va sumando. Vale. De hecho, tengo aquí el aparato, que A es ver. este tamaño, simplemente. Es esto, y se conecta al router de internet por aquí. Y se instala muy fácil, en 15 minutos está instalado. De hecho, en Galicia ya la tenemos en varias tiendas. Sí, do tamaño dun disco duro, Claro, Pablo estaba, básicamente. os que estades na radio lineal, Sí, na radio de sempre, más o menos. Pablo estaba amosando unha especie de disco duro pequeno, un pouco máis alto dun disco duro habitual, Sí, parecido dos que era o Apple, Más o menos. a caixa de Apple, a pequena. Mac Mini. O Mac Mini, Sí. moi parecido así, pero en negro. Eso é o dispositivo. Dis que estades en varios supermercados de Galicia, verdade? Sí, estamos en varios supermercados de Galicia. De hecho, tenemos hasta nuestro distribuidor ya en Galicia, que es Bosch Security, Bosch Seguridad y Control, que está distribuyendo el producto en Galicia. Y sí, tenemos ya puestos los primeros supermercados. Vale, pois está ben. Despois nos contas un poquinho máis como podemos conectar. Javi, A miña pregunta ia precisamente a eses patróns de repeticións para prever que alguén vai a roubar. Notades moita diferencia entre un ladrón de aquí, estatal, de toda a vida, comparación, por exemplo, cos de Francia? Un casto, puro. Actúan igual en todos los sitios. Y lo bueno también que tiene es que no diferencia entre una persona mayor, una persona joven, de tal raza, de tal vestimenta, da igual. Lo que analiza son los gestos, con lo cual para todo el mundo funciona exactamente igual. Y ya digo que los robos en todos los países son igual, que yo he visto muchos. Poden darse así, a ver, a hora de aprender tamén ten que recoñecer cando hai un fallo. É dicir, se interpreta como roubo algo que non o é, pois estaba rascando algo debaixo da chaqueta ou algo así, imagínate. Eso tamén se reporta para afinar máis os comportamentos ou as análises. Sí, claro, se reporta. Lo único que ya está muy mejorado y eso casi no ocurre, pero cada vez se reporta y sigue mejorando. Cosas que nos pasan, por ejemplo, hay gente que cuando está haciendo la compra va comprando con la mochila y está guardando las cosas en la mochila, con lo cual lo puede decir, oye, dice gesto sospechoso, no robo, ¿vale? Luego, yo te digo, de las alertas que llegan como gesto sospechoso, el 70% son robos. La otra a lo mejor es comprando con una mochila que luego llega a la caja y lo sacan y lo pagan. Vale. Entonces no se le para a esa persona, obviamente. É unha Simplemente está un pregunta pouco alerta. interesante esa. O sea, é dicir, entendo, imagínate, neste caso que estás nos dicindo que estadísticamente este sistema de inteligencia artificial que propón Vision para predecir os roubos funciona nun 70% dos casos, pero que hai un 30% que non. Como funciona o sistema, polo que che entendín antes, Pablo, é que envía unha alerta a un teléfono móvil do encargado, do dono, etcétera, etcétera, o momento no que ten que intervir, no momento no que ten que actuar o dono ou encargado do supermercado, neste caso, por exemplo, xa non é cuestión de Vision. Se deciden actuar no momento ou esperar a que sexa despois de pasar por caixa, pola caixa, esa decisión do supermercado ou do dono do supermercado ou do encargado, non? Claro, es la decisión.
tú, en cuanto te llega la alerta, ves el vídeo de robo, con lo cual ves si esa persona se lo está metiendo dentro del pantalón, es muy, muy sospechoso. Sí, sí. Si una persona se lo está metiendo en el bolso, puedes esperar a ver si va a pagar, puedes esperarlo. Claro. A veces pasa, ya te digo, a veces que gente compra con la mochila o con el bolso, unas señoras que compran con el bolso directamente y luego lo sacan y lo pagan, con lo cual el 100% de los casos que llegan son sospechosos, eso sí, pero claro, robos, ya te digo, el 70%, que también es un número bastante alto. Vale. Non sei se Marcus quere preguntar algo en a súa faceta de ladrón lambón. Bueno, nese caso, a mí o que me gustaría ir levar un pouco para un ámbito que non ten especialmente moito que ver co que é o recoñecemento de movimentos, senón má vei con outra cousa que se ve moito nos sistemas de seguridade baseados en cámaras, que é o recoñecemento facial. Supoño que isto o tedes un pouquiño desbotado para non metervos en líos con protección de datos, non? Eso es una muy buena pregunta. El tema del reconocimiento facial está completamente prohibido en toda Europa, con lo cual eso hay que tener muchísimo cuidado. No hacemos nada de reconocimiento facial, simplemente es los gestos de las personas. No reconocemos, no tenemos una base de datos de personas ni de nada, simplemente de gestos. No reconoce a la gente, hay incluso, bueno, eso en Japón, en China, en esos países sí está permitido y se controla incluso con los gestos faciales, la actitud que va a tener la persona y un montón de cosas, pero en toda Europa está completamente prohibida. Hay que tener cuidado. De hecho, ha habido algunas multas ya a empresas que lo han utilizado, con lo cual apartamos todo eso de nosotros. Sí, mucho cuidado con el tema de la protección de datos y demás. Cando presentades os beneficios que ten o que propoñedes esta startup francesa que se chama Vision, que estamos comentando aquí en Lambos Digitais, na Radio Galega, que o que fai é interpretar conductas sospeitosas e alertar os encargados das diferentes instalacións de que hai alguén no seu local que pode que estea roubando e que nun 70% dos casos sí que se cumpre. Tedes algún dato de canto poden aforrar ou deixar de gañar a xente en porcentaxe, en euros, sobre... De perder, deixar de... Deixar de gañar ou de perder se lle rouban. Tedes nesa, cando facedes un briefing de intentando venderlle a vosa aplicación a xente, canto se pode deixar de perder? Pues mira, nosotros, los datos que te puedo dar, por ejemplo, son los datos de los ladrones que hemos parado nosotros por supermercado a la semana. Ajá. Van de 10 a 15 ladrones por supermercado a la semana. Sobre todo al principio es cuando más los paras, luego ya dejan de ir poco a poco, pero al principio los números suelen ser brutales. Luego, en la pérdida que tienen las empresas, se puede buscar en internet, es el 1,5% de la facturación mensual, por ejemplo, va en pérdida desconocida de robos, etcétera. O sea, son números que si hacen los cálculos los supermercados, las perfumerías, farmacias, etcétera, son números gigantes. La gente que hace inventario bien lo sabe, que es el 1,5%. Bueno, yo he llegado a ver casos hasta el 4% de la facturación. Wow. Los casos más extremos, de barrios o sitios más peligrosos, con más robo, son números realmente alarmantes. Estamos falando sobre todo, Pablo, de supermercados ao final. Entendo que ten certa lógica se nos situamos todos como consumidores, que son sitios que teñen un montón de expositores, un montón de corredores, un montón de esquinas un pouco agochadas, pero ademais dos supermercados, que supoño e intúo por todo o que falaches que son uns dos clientes principais, en que outros negocios está tendo boa acollida, está tendo bo entendemento o sistema de Vision? Pues sí, efectivamente, los supermercados son nuestro foco principal, pero sí es verdad que lo tenemos también en farmacias, tiendas de perfumería y cosmética, que tienen muchísimos robos, tiendas de electrónica también, hay de todo tipo, mientras sean objetos pequeños que se pueden robar, de hecho en tiendas de mascotas, incluso en algún sex shop, siempre que haya robo, ahí hay cosas pequeñas que se puedan robar, ahí funcionamos perfectamente. Vale, eu sería un prototipo para nunha tenda de gominolas fijo. Ah, vale. Gominolas fijo. Hombre, claro. Bueno, a verdade é que é super interesante a proposta que plantexa Vision. Estamos tendo os que nos vedes desde YouTube imaxes que facilita, realmente están colgadas na páxina de Vision, e que entendo que son grabacións que eles poden compartir, nas que se ve máis ou menos como funciona o sistema de detección do algoritmo. Se alguén se quere poñer en contacto con vos, alguén aquí en Galicia que está escoitando isto agora, está harto de que haxa tanto caco no seu barrio, na súa tenda, como ten que facer, Pablo?
Pues entrando simplemente a la página web, que es VEESION, Vision, puede entrar, ver algún vídeo y darle a descubre cómo tenerlo en tu tienda, creo que pone descubre más, y poner sus datos, rellenarlo, y yo mismo le llamo y le explico cómo funciona y cómo hacer una prueba en el supermercado para que lo pueda poner. Bueno, eso é unha startup de verdade, Sí, porque sí, sí, o manager de España, se pon o teléfono... Aténdete directamente, Eso é atención real. E outra pregunta que che ia dicir, as startups, Pablo, no teu caso é unha empresa con sede en Francia, ti agora mesmo estás en París, as startups sempre están asociadas a moi boas ideas, moitísimo risco e, por estatística, moitas máis startups que éxito teñen as startups. Neste caso, entendo que sí que estades nun momento no que a idea está collendo forma, hai tantos centos de tendas, como dicías, que o están implantando, que se está madurando, non, o modelo de negocio. Sí, sí, de hecho la creación de la empresa es de 2018. El caso es que es un producto que es completamente innovador. Lo bueno que tenemos es que no tenemos una competencia como tal, sino que lo que tenemos es competencia directa. Vendría a ser de seguridad, arcos de alertas y demás, pero no hay nadie que haga lo que nosotros. Entonces, la idea de la empresa, lo que tenemos es expandirnos lo antes posible por toda España y ponerlo en todos los sitios, con lo cual también tenemos un precio mucho más bajo y funciona realmente bien. Recomiendo a la gente probarlo en su tienda, porque es algo que contado así puede que sea un poquito fantasioso incluso, pero una vez que lo pruebas realmente, hacemos pruebas y demás para que la gente lo vea, funcionan realmente bien y ya te digo, llevamos en España 3 meses y tenemos ya más de 100 tiendas puestas, con lo cual el crecimiento está siendo realmente brutal. Y en todo el mundo, pues más de 1.500 son números gigantes. Bueno, creo que vos podedes forrar, como empecedes a entrar nos casinos, que é onde está a pasta, e como entredes un día no fútbol, en canto empeza un partido, os 5 minutos, decir... Ou nalgún concello. No, pero en fútbol, en canto empeza o partido, canto van 5 minutos, decir, aquí o lateral dereito é un chanchullero, o esquerdo fai así co cóbado, é mentira. E non ten nada que facer os árbitros. Bueno, hemos visto algún caso, hasta algún político, ¿no? El caso de Cifuentes. Bueno. No se nos olvide, que le pillaron con unas cremas. Hace no mucho. Non me digas que o collestes coas vosas cámaras. A mellor publicidade, vamos. Bueno, Pablo Blanco, Country Manager de Vision, que é unha empresa que desenvolveu un software baseado en inteligencia artificial que é capaz de detectar xestos susceptibles de hurto en tempo real. Moitísimas gracias por pasarte por aquí por Lambons Digitais, foi un placer estar contigo. Unha aperta enorme, un abrazo. Muchísimas gracias, un placer haber estado en vuestro programa. Un saludo, que vaya muy bien. Perfecto, seguimos. En Lambons Digitais, enredé Mos con Javi Mos. Javi Mos, Javi Mos, Javi Mos, Javi Mos. Javi Mos, non lle vou preguntar a Marcus, que xa sei que trafica en rupias cando todo o mundo trafica en criptomonedas, o sea que eso ser un tipo moi avanzado no rollo de... ¡El lambón é como un ladrón! Pero ti... Algo te roubado nun supermercado non unha vez. Pinta de sano non tes. Leite condensado. Ti tes pinta de roubar leite condensado. Se diría que non estaría mentindo. A ver, xa teño unha idade, xa pasei por moitas. Javi Mos merendaba no Freud de Negreira. Xa sí, sí ou non? Eu era máis de continente, o agora se chama Carrefour Luz. Dalle, Marcus, que ibas a decir? Carliños, pero hai unha cousa, que isto de roubar vai nos dos sentidos, que como instalen estas cámaras no aeroporto, cada vez que che cobran 3 euros por un agua, tiña que saltar a alarma tamén. E saltar cun látego para darlle o dono que puxo eso aí, sí. Bueno, Javi Mos, veña, imos coas primeiras noticias que temos na túa sección de redes sociais, para comezar falando, neste caso, de Instagram. Avánzame. Instagram, esa grande rede que
pertencendo a Meta, está cabreada porque non está a ser todo competitiva que debería de ser. Bueno, aínda que vai ben, sigue medrando en usuarios, xa comentarnos un pouco máis adiante, que incluso xa en España está por riba de usuarios que a súa amiga Facebook, ten unha cousa que non acaba de levar ben, e é que TikTok este a comerlle as papas. Como están a arranxar isto? Mellorando a plataforma? Non parece. Mais ben penalizando a aqueles que están empregando TikTok para facer os seus vídeos, que evidentemente a plataforma de TikTok para facer vídeos que mexa por el, mexa claramente por Instagram, porque aplicacións de todo tipo que son compatibles, filtros de todo tipo que xa son con realidade virtual, o sea, é moito máis alá que unha simple plataforma, non? Claro, Instagram sábeo, está a penalizar aqueles usuarios que están a subir coas marcas de agua, neste caso de TikTok, aos seus reels ou aos seus vídeos, que non aparezan con tanta visibilidade para potenciar, según eles, aos creadores nativos nesta plataforma. Isto é bo ou malo? Bueno, xa o veremos. Se os creadores están cansos de ter que facer as cousas por Instagram e non Instagram por eles, ao final o que poden é fuxir da ferramenta, non? Vale, é que queda claro o que dixo. De calquera xeito, o que está comentando Javi Mos, para que vos poñades en situación, é que realmente moitos de nós vemos moito TikTok, pero desde Instagram. Sí, aparece o o logotipo aí Non flotando. temos TikTok, pero sí que temos Instagram, e ao final estamos fartos de escoitar os estribillos de cancións, a peña facendo as coreografías chorras, estas historias, e vémolo desde Instagram, pero o contido onde se xenerou foi en TikTok. E iso é o que Instagram quere penalizar, atribuindo a culpabilidade sempre fora deles, en vez de dicir que podo mellorar eu para que a xente xere o contido na miña plataforma. Bueno, pois é un pouco a perspectiva que comentaba Javi. Bueno, segunda noticia que vai sobre certas novidades en WhatsApp. Pois sí, bueno, xa comentamos varias veces que WhatsApp ten que medrar moito, e sobre todo na xestión de comunidades, se vai a engadir iso, bueno, non sabemos exactamente cuándo, están facendo probas, e o que vimos ata agora son capturas, e están saindo francamente interesantes para os que nos dedicamos ao mundo da comunicación e de xestión de comunidades, non? E ademais de que xa podemos ter diferentes grupos, poder xestionalos e moderalos, tamén engadirán a opción, que non é moi novedosa, porque en Telegram xa había, que era a de enquisas, que tamén nos permite sacar información a todos esos usuarios que xa temos previamente segmentados en cada un destes grupos, non? Entendemos que, como parte de Meta, tamén é algo que ten que mellorar dende a súa plataforma, non esperar que outros a melloren, pero bueno, é interesante entender que cada vez WhatsApp entende que é o que ten que medrar máis porque ten a información máis veraz, máis privada, posiblemente a que máis se pode explotar nos futuros anuncios que seguramente tamén aparecerán na plataforma. Marcus. A min gustaríame apuntar o feito de que unha das novidades deste paquete que anunciaron, que correspecto aos grupos de WhatsApp, é a posibilidade de que a unha mensaxe que se poña dentro dun grupo que teñamos, vaise poder responder cunha reacción. O sea, algo que xa temos agora mesmo, pois, por exemplo, en Facebook, cando hai un comentario, prememos sobre ele, podemos poñer unha risa, un corazón ou algo diso, pois nos grupos de WhatsApp se vai poder poñer unha emoticona calquera, e iso vai axudar moitísimo a reducir o ruído nos grupos. Porque o que é un auténtico desastre é que alguén diga feliz aniversario, empecen outro, eu te opino mesmo, sí, vale, de acordo, guai, parabéns, e así está todo o mundo sen engadir nada. O penal acabará metendo algo para ese tipo de reaccións nos grupos de WhatsApp, de verdad. Sí. Vamos. Non hai ningún xuiz que se un día lle metas un bofetón a un... A sentenza é tal, gústame a sentenza. Claro. É o que ten que pasar. De feito, mira, hai xurisprudencia respecto a iso. Moitas das veces que pensamos que unha contestación no WhatsApp queda neso, e o que estamos a ver é que a contestación é prácticamente a validez dun mail. Entón, simplemente cun ok, xa estamos asumindo certas cousas que teñen xurisprudencia detrás, quere dicir, comprométenos no caso de que haxa un xuizo. Entón, que haxa este tipo, como ben apuntaba Marcos, de reaccións a certos comentarios que igual non lle damos tanta importancia, se cadra, sí que a teñen neste futuro inmediato. Vale, para a última noticia necesito
traductores, vale, Marcus e Dani, porque xa meteu unha das súas aquí Javi Mos, estas que non entende nin Cristo. E fala de dos Interactive Ads-ons para TikTok. Vale, explícame, intenta explicarlo ti primeiro, Javi Mos, e logo xa despois explica ben Marcus. Que son os Interactive Ads-ons? Perfecto. Ese é o meu. Add-on é unha especie de sticker, unha especie de pegatina ou algo que se engade á plataforma, nesta forma que temos en TikTok de visualizar os vídeos, algo que pasa por unha capa por riba destes vídeos, non? E o que están a facer en TikTok, que son moi listos, repito, son actualmente os máis listos de todos, é tentar comerlle ese mercado marketingiano que ten en Facebook, empregando e enriquecendo a súa plataforma de anuncios que xa ten de por sí. Como? Non só metendo anuncios simples que impactan, senón que sexan interactivos de tal xeito que o usuario ao ver o vídeo poda reaccionar a estos add-ons, a estes engadidos, de xeito que tengamos máis información que simplemente que ve o anuncio. Por exemplo, xa teñen eye-catching, quer dicir, vai mirando onde vai o ollo, onde pasa máis tempo, e xunto a métrica de movementos do acelerómetro, máis as reaccións que ti teñas respecto a este vídeo, tamén sacar certas conclusións que poden ser moi explotables para a xente que nos dedicamos ao marketing, non? E non hai forma... E están traballando nisto. E non hai forma de controlar e limitar a información que sai do noso teléfono móvil que te esté analizando a pupila para saber a que parte do teléfono estás vendo, se pode considerar invasivo, pois, senón moi invasivo. Ou se estás movendo o teléfono en horizontal ou en vertical, ou simplemente está en riba da mesa. Bo debate. A ver. Claro, exactamente isto é no que ten que medrar a legislación, non? Igual que estaba comentando antes Marcus, se non se podría no xeito do comportamento, caras... Javi, eso é algo que simplemente transfire dunha plataforma a outra, porque eso é moi parecido aos mapas de calor que se xeneraban co movimento do rato para saber por que zona navegas dunha páxina, non? E a única maneira de sabelo cando estás co móvil, que non hai rato, é por onde se dirixe a atención da pupila, non? Xa, pero é que nos cando lle damos a aceptar todas as condicións, estamos lle dicindo, dándolle permiso a que esa cámara que se supón que está apagada nos estea analizando o punto de vista onde estamos mirando. Que a min pareceme brutal. E non só a pupila, tamén te analiza a boca e sabe se estás sorrindo ou non. Non é... está grabando... Exacto. Bueno, está grabando, está escaneándote unhas cantas veces por segundo. Vale. O que facían as cookies, o que fan as cookies... Non, é que o que fan as cookies de identificar procesos ou patróns de repeticións e asignalas a unha ID poderíase trasladar a isto. É moito máis intrusivo? Bueno, evidentemente podemos asumir como un pouco máis intrusivo, pero é a realidade. A que ten que medrar é a legislación neste caso, non? A que ten que garantir os nosos dereitos e a nosa privacidade. Pero, polo de agora, os que están a facer máis inversión na mellora deste tipo de anuncios está a ser TikTok. E isto hai que poñelo de manifesto. Entón recomendas colocar unha pegatina diante da cámara? Non o digo de coña. A ver, que queda moi mal. Todos os hackers van por aí coa pegatina ou coa tirita ou que fora. O meu portátil mesmo ten a cámara integrada no teclado de tal xeito que só funciona cando a primes e sae pa fora. Non só depende do que vexa a cámara, sino do acelerómetro neste caso. O acelerómetro dá moita información. E se engades o GPS, máis as Wi-Fi e as 5G que van a ter unha xeolocación moitísimo máis afinada, é que poderían saber en cada momento onde estás dentro da túa propia casa. Non é a cámara o que máis ve. Xa hai moitos sensores que dan información igual ou máis relevante que a cámara mesma. Erlambón perfeccionar. Que tío, Javi Mos. Sí. Ten unha cámara así como a de Inspector Gadget que sai así para arriba do teléfono. Gran sección, Javi Mos. Imos con Marcus, veña. Lambóns dixitais en radiogalega.gal. A Cidre porque lle gusta, está guai, E Casabian tamén, Vai quedar aí, Casabian aí.
Non che gusta Cidre? Dache igual. Sí, gusta que me está movendo a cabeza. Está guapa a música. Vamos, Marcus, veña. Con que empezamos a actualidade tecnolóxica? Con Musk. Pues, O seu culebrón Twitter. novo, efectivamente. Exactamente, que e os outros días falamos de que Elon Musk pues fixeron unha oferta, bueno, que compraron a parte das accións de Twitter e que lle ofreceran como contraprestación entrar no cadro directivo de Twitter. Pero claro, cando veo as condicións nas que había que entrar no cadro directivo, que eran en plan de non superar certas accións, non poder despotricar nas redes, porque unha vez que estás dentro da empresa non podes andar aireando as cousas que se conversan dentro do cadro de dirección. E claro, viña esas condicións e ao final dixo, mira, paso, non entro. Decidiu que a única maneira que había de poder, pois, prácticamente facer o que el quería facer en Twitter, pois era quitando a Twitter do mercado bolsista, quitalo da bolsa, comprando todas as accións para así non ter que rendirlle contas a ninguén e poder facer o que lle dé a gana. Es mi escatergory se me lo llevo. Tal cual. Exactamente. O que pasa é que ofreceu $54,20 por acción de Twitter a todo o mundo que tivera accións da compañía coa intención de mercalas todas e ademais dicindo que se non conseguía mercar a compañía, que se non lle saben facer iso, que igual ata marchaba, polo que así as accións despois poderían caer moitos, o sea que prácticamente está como medio ameazando de que a compañía pode ser prexudicada se el marcha. O sea que se deixa en unha situación bastante comprometida e incluso de unha conferencia TED explicando o que pretendía facer con Twitter, sempre dicindo que é pola liberdade de expresión, que todas as empresas son todas humanitarias, da igual que en Asia teñan os traballadores dormindo na fábrica para facer coches, eso é moi humanitario, según él, pero isto que ten que anda coa súa visión do mundo, en plan de ele é perfecto, os demais non teñen problemas, e que el tenga a maneira de solucionar Twitter, e que se non lle deixan mercar Twitter, que ten un plan B para conseguilo, porque realmente o cadro directivo non está nada de acordo co que quixo facer Musk, e de feito, unha das cousas que fixeron foi pois o que chaman eles pois o que é unha pílula envenenada, que é simplemente proteger a empresa contra un opo hostil. Ten un mecanismo que hai de protección para que durante un ano comprar Twitter non sexa moi atractivo sen chegar a un acordo cos directivos. Aínda así, Musk ten unha teoría que anda dicindo por aí e que sosteñen moitos, que realmente o feito de que Musk compre Twitter para os accionistas de Twitter é moi bo. É o que che ia dicir, a min pareceme que unha rede social que sí que comentas que ten o seu espacio, pero que en usuarios por alcance, por un montón de cousas, non estaba, digamos, marcando tendencia, estaba nun nicho moi segmentado últimamente, a entrada de Musk ia relanzar, non? Podía marcar unha nova era de Twitter. Pero hai os prexudicados na compra de Twitter, os do cadro directivo, porque deixarían de cobrar unha millonada. Vale. Entón, esta xente protexe os seus cartos, en vez de protexer os intereses da compañía dos accionistas. Bueno. Haberá que ver como remata o asunto, pero estáse poñendo a cousa bastante complicada, igual non é cousa de semanas, senón que pode ser de bastantes meses, agás que a Musk se lle pasen as ganas e salta outra cousa, que non sería nada desbotable. Seguimos con máis noticias que teñen que ver coas redes sociais e que teñen que ver con evolución lóxica polo que podíamos prever nos últimos meses e ten que ver con un sorpaso dentro da mesma empresa, en concreto circunscrito a España, que é que Instagram supera xa a Facebook en usuarios activos en España, Marcus. Sí, iso que di un informe, o oitavo informe sobre o uso de redes sociais en España de The Social Media Family, que o que di precisamente iso, que Instagram leva anos medrando seguido e que Facebook leva bastantes anos caendo xa. Entón, xusto este último ano se produciu o cambio de equilibrios, de maneira que agora mesmo habería 24 millóns de usuarios de Instagram en España e 21 millóns de usuarios de Facebook. Cantos? 20? 24 e 21, é unha burrada, A metade de España entra... Que se entende por usuario activo, neste caso? A ver, que isto con enquisas e todo iso, en principio suponse que xente que entra... depende do criterio, pero supoño que será pois todas as semanas, basicamente, non é todos os días, non é estar constantemente. O curioso neste informe é que se miras, por exemplo, Twitter, son 4,2 millóns de usuarios. O sea, realmente non é nada comparado con Facebook ou con Instagram. Pero quizáis o máis curioso da comparativa é que sitúa a LinkedIn, que é unha plataforma social profesional, con 15 millóns de usuarios. Sí. O sea, que realmente podemos dicir que Twitter, pese a ter moita relevancia mediática no que se refire a masa de usuarios, non é nada. En cambio, LinkedIn, que ninguén fala dela,
ten moita máis importancia do que pensamos, e igual aí explicaría por que realmente Microsoft comprou esta plataforma. Porque sí que é algo que move moito. Onde di Marcus LinkedIn, que se refire a LinkedIn, LinkedIn. Que todos dicides LinkedIn, todos decimos, pero Marcus en Melide pronuncian así, Pero, ¿no? Que vas a facer? Quizáis o máis interesante para moitos deste detalle é que poñen outro datiño máis de millóns. Sí, moi ben Instagram con seus 24 millóns de usuarios, pero WhatsApp son 35,8. Claro, sí, pero que WhatsApp lo utilizamos prácticamente todos os que tenemos un teléfono móvil en España. Sí, ten que ser. Debe ser o E mesmo logo hai un número, detalle, prácticamente o mesmo número de usuarios que teléfonos móviles. Claro, é sospeitoso un smartphone que non teña WhatsApp. Claro. Algo Eso, oculta. Un pai que está hasta os que tamén bobos dan datos- do chat da clase e di non teño WhatsApp, non podes entrar. Excusa, sí. Tamén dan datos con de TikTok, pero non os poden dar rigorosos. Ajá, Din e que eso? TikTok ten 15,5 millóns de usuarios, pero é que neste estudio non contan os menores de idade. Claro. Ah, claro. E din que se contasen menores de idade serían probablemente 19 millóns. Pero hai O que tantos menores de está idade. Na altura de... O sea, non, serían 19 millóns en total. Ah, vale. Vale. Usuarios de TikTok en España, que son moitísimos. O sea, está por diante de LinkedIn, está moi preto de Facebook. O sea, hai 19 máis millóns contra 21 bailaríns que están traballadores. Aí. Tanto. Claro, Bueno, que ese detalle. De tal que, cual. que Imos coa seguinte esta noticia, cousa moi Marcos, se che igualada parece. e vai ser interesante. Que fala de que FIFA, bueno, o FIFA pode achegar fútbol de balde á afección, eso ten que ser mentira, Fútbol de balde para a afección. Explícame ben iso, que esa sí que me interesa de mogollón, A de TikTok algo menos, porque Pois xa a ver, sabes que moi lonxe isto diso. é unha plataforma que se chama FIFA Plus, que xa está disponible online na página web da FIFA, e que se pode ter tamén nas aplicacións móviles, tanto para iPhone como para iOS, da FIFA. E o que ofrecen era un catálogo de contidos que xa tiñan antes, que eran documentais, teñen moitos documentais e reportaxes de Maradona e de outros futbolistas famosos, e logo tamén moitas reportaxes que parece que é como o punto clave desta plataforma de fútbol feminino, porque como é ese grande olvidado, pues queren aproveitar a rede para darlle unha relevancia que non consiguen nos medios tradicionais. Pero o cambio que están facendo nestes meses é que van a emitir unha chea de partidos en directo de todo o mundo. E a cantidade de partidos que se ofrecen de balde con publicidade, pois falan eles de que ofrecerán pois uns 40.000 partidos o ano. De balde? Non sei como hai tantos no mundo de balde. 40.000 Son FIFA unha Plus auténtica ofrece, barbaridade. o sea, espera un momentinho que vamos a parar aí. FIFA Plus Van a empezar con 1.400. Sí. Van a empezar con 1.400 partidos o mes. Que eu non sei onde saen 1.400 partidos da FIFA. porque Dando isto non é a todas liga, as ligas infantís. Pero pareceme, claro. o sea, Claro, o titular é este, unha barbaridade. Vamos lembralo un momentiño rapidamente, o sea, Marcus comenta que FIFA Plus nesta oferta de expansión totalmente agresiva di que vai empezar a ofrecer de balde 1.400 partidos ao mes de distintas ligas, de distintas categorías de todo o mundo, e que pode chegar a ofrecer ata 40.000 partidos de balde, é unha auténtica brutalidade. Non sei, de verdade que a mí sí que me sorprende moitísimo, o que me estás contando, Marcus. Cando entra na web, xa os documentais e todo iso vese que son contidos de calidade moi interesantes, que están en varios idiomas, hai contidos en español, case todo que están noutras linguas está subtitulado, o sea que realmente é unha plataforma sólida, pero o volume de partidos en directo non ten moito precedente, e iso que leva moito a pensar é que igual nos vindeiros anos, non a curto prazo, pero pode que FIFA, UEFA, la Liga e todos estes cheguen un momento no que pasen olímpicamente dos Movistar ou Orange ou Vodafone de turno e sexan eles directamente os que comercialicen os seus contidos. Claro. O que podría cambiar moito para un audiovisual a nivel mundial. O sea, algo que, pinta, sí. que hai que ter en conta que unha vez que teñan forza de abondo poden ter moito que dicir no Iso mundo sumado dos a cando deportes se que saiban realmente as audiencias reais de consumo de fútbol que en moitos casos eu creo que hai intereses en que non se saiba, que están un pouquiño non, bastante sobredimensionados. E hai que lembrar que un dos grandes produtos mediáticos da FIFA é o FIFA de videoxogo, que a empresa que o fai, que Electronic Arts, vai renunciar a ter que pagar ese canon por poder usar ese nome. Xa este mesmo ano se supón que están facendo o videoxogo de FIFA que non se vai chamar FIFA. E entón esta entidade de fútbol internacional recuperará esa marca e poderá sacar siquera o seu propio videoxogo. Claro, bueno, sí, hai outro melón que abres aí brutal, pero que para recuperar habría que facer unha migración de fidelidade de audiencia que teñen aí tes xogando. a importancia do valor da marca. Sí, total. Bueno, FIFA está cunha oferta enorme para expandir,
En cambio, Netflix, Marcus, non está a pasar polo seu mellor momento ou está empezando a perder usuarios? Está no seu punto crítico. De feito, a situación a que chegou foi forzada por eles mesmos. Porque no último trimestre sacaron as súas contas e por primeira vez, dende que Netflix é o Netflix que coñecemos, o sea, dende que é o servizo de streaming, non dende que é o videoclub, perdeu usuarios. Perdeu 200.000 usuarios. E claro, non é moito, dado que ten moitos millóns, pero fai que o mercado bolsista perda a confianza. En bolsa pegou un batacazo moi forte, porque entón, se non está medrando, non pode justificar uns resultados tan cativeiros como ten. Non é unha compañía que dé moitos millóns, estaba sustentando a súa fidelidade, a súa confianza no crecemento que tiña. E parece que o crecemento non vai ir a máis, e ademais a maneira da que tivo esta caída foi por varios factores. Por unha banda está que, de súpeto, cortaron de acceso a Netflix a 700.000 rusos. Se deixaron por culpa da guerra de Ucraína, deixaron de ofrecer o servizo en Rusia, iso é perder clientes, ainda que non pagaran moito, pero perder moitos clientes, iso notase moito. Despois, ostras, perdón, Marcos, que te interrumpa, é que claro, entón, se dis que perdeu 200.000, pero que 700.000 deixaron de conectarse... Por algo circunstancial, en todo caso, é un balance positivo. Claro, se o interpretas ben, tal como dis, casi sería un medio balance positivo, exceptuando a crise da guerra de Ucraína. Pero ten comiñas o asunto, porque resulta que se esquecemos o balance mundial e imos a Estados Unidos, no último período perdeu 600.000 suscriptores. Vale. O sea, en Estados Unidos a xente, entre o que pasa cos contidos e as subas de prezo, chegaron un momento no que apretaron un pouquiño o peto e dixeron, mira, aquí hai que pechar cousas, imos deixar de pagar uns mesiños Netflix que nos é moi caro. E perderon moitos clientes, en boa medida tamén porque é que realmente polos cartos que está Netflix podes pillar 2 ou 3 plataformas de streaming, que non é unha broma. É que en ese momento é carísimo Netflix. E iso notase moito. Onde noutro momento te desfacías de outra plataforma en vez de Netflix, é o que está empezando a pasar nos Estados Unidos, que é moito máis maduro, onde é máis lonxevo a experiencia de usuario, e están empezando a escoller desfacerse de Netflix, non? E van a quitar a posibilidade de compartir as claves. Eso eu creo que volta para atrás tamén, non, Marcus, eso. Sacaron os datos de que actualmente hai aproximadamente 222.000 fogares que pagan por Netflix. E a maiores 222 millóns de fogares que pagan por Netflix. E a maiores 100 millóns de fogares que non pagan, que teñen unha clave compartida. E claro, iso porcentualmente é unha cantidade altísima. E queren evitalo de alguna maneira. Claro, se o evitan, van perder moitos usuarios e incluso haberá xente que se dá de baixa, porque prefire non contratalo se non pode compartilo, se non poden pagar a medias. Iso é algo que igual non o teño moi ben ponderado e que probablemente nos vindeiros meses teñan que facer cousas como o rumor que hai, que o medio comentaron o deixaron caer, despois de dicir millóns de veces que non ian facelo nunca, pois ao final sí que están sobre a mesa o feito de que haxa algún modelo de suscripción no que metan anuncios, para que poidan baixar un pouquiño o que serían as cotas mensuais. Haberá que ver como queda a cousa, pero notase que vai haber un cambio global nas plataformas de streaming, porque a competencia que hai agora mesmo é demasiado feroz e non hai agora un servizo moi grande como aparecía no seu momento. Cando naceu Netflix, tiña películas que non tiña ninguén. Por exemplo, tiña series de Marvel. Agora series de Marvel as ten Disney Plus. Tiña unha serie de películas que agora ten HBO. Tiña así como un poquinho de todo, incluso producións novas. Agora non só se poñen de moda nas redes sociais falar del Juego del Calamar, senón que tamén falan das series que se estén en Amazon Prime ou en Apple TV+. O sea que a conversa vai por moitos camiños distintos e Netflix xa non é o grandísimo referente, senón que é un máis e ten que reaccionar en consecuencia creando unha situación moi complicada, porque aquí hai unha competencia moito máis elevada que hai, por exemplo, nos servizos de streaming musical, que ese sí que levan co mesmo prezo dende aí máis dunha década, e non teñen ese problema. Hai 2 ou 3 gigantes e nada máis, pero aquí no mundo do vídeo a competencia é moi grande e os prezos estánse disparando máis do que queren tolerar os usuarios. En parte está moi ben que a xente se rebote e que se dea de baixa, que aprendan a que non é necesario ter sempre contratado todo, porque realmente non temos minutos de abondo no día para ver todo o que hai en todas as plataformas, e seguimos castigando os operadores un pouco, así ponense as pilas. Vale, entón, Instagram ben, Facebook a medias, FIFA Plus moi ben, Netflix mal, Musk a súa bola como sempre, e quédame moi rapidamente tempo para unha, Marcus, antes de Dani, que senón quedamos en Dani. Pois entón temos que falar dun treballiño. Dime un treballiño. Porque quería comentar o novo rato vertical del Logitech.
Os que estades vendo por YouTube estade lo vendo agora mesmo con a pantalla fantástica que ten Marcus. Rato vertical. Hai uns anos Logitech lanzara o MX Vertical, que era un rato vertical, o sea, un rato que en vez de poñer a palma sobre o rato, pos a palma un pouco torcida, case en vertical, para suxeitar o rato e que así non se canse o brazo cando estás movendo o rato. E simplemente para ter o brazo máis repousado e que non estemos forzando unha postura no pulso. E desa maneira, cando traballas moitas horas co rato, pois non acabas tendo fatiga. E iso é algo moi demandado principalmente nas empresas. E claro, ante esta situación, os de Logitech detectaron que había pois unha demanda moi elevada de todo isto e viron que o rato principal que tiñan era demasiado grande, polo que non valía para todas as mans. E por iso lanzan agora o Logitech Lift, que é o mesmo rato, pero un pouquiño máis cativo, máis compacto, para mans medianas e pequenas. Vale, pues iso sí, barato non é. Son 82 euros en España, pero hai que dicir unha cousa, xente, que este produto é un produto xa para uso moi profesional, para aguantar moitas horas, que pode funcionar con 3 dispositivos a vez, o sea, podría estelo co teu ordenador de sobremesa, co portátil e con un móvil, por exemplo, e só pulsando un botón por debaixo, cambias dun a outro. O sea, que é realmente un produto moi bo, que dura moitos anos, pero tamén se pode dicir outra cousa. A quen lle gusten estes produtos e non queiran gastar estes cartos, hai as copias barateiras en moitas plataformas. O sea, que realmente hai ratos verticais económicos. Pero quen poida comprar un dos caros é un bo investimento. Porque ademais, realmente é un rato os brazos agradecen. Moi profesional. Gracias, Marcos. Seguimos con Dani nos últimos 2 minutos de programa. Veña. Recupera os mellores momentos de Lambóns Dixitais en radiogalega.gal. Minutos, Dani. 2 minutos. Todo o que hai. Vamos. Vale, resulta que os de Meta, Facebook, Instagram e WhatsApp seguen coa teima de meternos no metaverso. Ajá. Unha forma de entrar no metaverso son con gafas de realidade virtual que casualmente eles venden as Oculus Quest e as Oculus Rift. Ben, non é só traballo no metaverso, tamén hai lugar para o lecer e os xogos. E presentaron esta semana unha serie de xogos de realidade virtual. Hai algúns que chaman realmente a atención, un deles é Cazafantasmas VR. Wow, lembras que ibas coa pistola esa que botaba rayos e tiñas que meter a fantasma dentro daquela caixa? Bueno, pois vas poder facer isto. Pero ten un pouquiño, claro, o vivilo en primeira persoa ten un pouquiño máis de oscuridade, mete un pouco máis de medo, que é unha das grandes vantaxes que ten a realidade virtual. Tamén presentaron un xogo de The Walking Dead, que naturalmente é de zombies e realidade virtual, onde hai disparos e tamén motoserras. O sea, vamos, imagínate a carnicería que pode ser iso. Logo, presentaron un xogo de fútbol americano onde somos un quarterback. Polo tanto, leximos a xogada a base de xestos e lanzamos o balón ao corredor que consigue saltar as defensas sin levar esa malleira que lle cae cada vez que fallan, claro, cando falla a túa defensa que te protexe. Logo, presentaron o Resident Evil 4, que é un xogo antigo, pero coa versión en realidade virtual. Presentaron o Among Us en realidade virtual, que xa se fixera unha modificación para poder xogalo, pero agora este oficial, e ten moi boa pinta, porque claro, se de repente ves a alguén, un monequiño destos, mirando pa ti con un cadáver no chan, e che está dicindo, mira, isto non é o que parece, claro. Pois, claro, nun entorno completamente 3D que vas correndo por unha nave, ten millor pinta do que parece no xogo original. E logo tamén o Cities Skylines, que é un xogo de xestionar e inventar unha cidade, pois sacan o Cities VR, que é como se tiveras unha maqueta moi grande e podes facer o que queiras, ideal para alcaldes. Pero por que duran tanto los Lamborghini? Hai que marchar, hai que marchar. Marcus, ni sequera esperou. Que estás facendo, Marcus? Estou agora probando as demos dos xogos eses que dixo Dani. Ves? Mira. Estou aquí na realidade virtual, dándolle un casco, un mando. Dios mío, que pena. Así moi ben, veña. Tipo rápido, Non vamos a chegar a final de temporada. Pillado. Non chegamos a final de temporada. Gracias, Marcus, ten cuidado, que hai accidentes con VR en moitas ocasións. Vico. Gracias, Javi, ata a próxima. Ata a próxima. Gracias, Dani. Boa noite. A todos vos, Lamonciños, graciñas por estardes aí unha semana máis. Vémonos, escoitámonos a próxima semana aquí en Lambóns Dixitais, agora na Crónica. Adeus.